¡Cuidado! Que rayos é isto? Non o sei, pero xa empezo a fartarme. Estamos tan desorientados que non sabemos nin que hora é. É mediodía? E non tes fame? Pois claro que teño fame. O mediodía sempre teño fame. Sería quen de comer calquera cousa, entendes? Calquera cousa. Cala isto. Aí está a bestia. Perdón pola curiosidade, poderíades dicirme como era a besta? Moi saborosa. Camareiro, un postre e o café. Marchando! Pero que tipos máis raros? Son os que saen da casa da tolemia. Da casa da tolemia? Si, e tendes que entrar nela, é a próxima proba. E que é o que temos que facer aí dentro? É moi fácil. Só tendes que obter un permiso que vos permita acudir á proba seguinte. Ah, é unha simple formalidade administrativa. Iso é, unha formalidade administrativa. Tendes que pedilo impreso A38. Vamos, Obélix. Que queren? Querémolo impreso A38. Matricular unha galera. Non, aquí non é. Teñen que ir aló á comandancia do porto. Escoite, nós non queremos matricular unha galera. Querémolo impreso A38. O porto está na beira do mar. Sempre estivo ali. Pero nós non queremos ir ao porto. Queremos soamente o impreso A38. O impreso A38. Máis educación. Non berre. Que ollo da bondo. Vayan ao mostrador número 1 polo corredor da esquerda, a última porta dereita. Última porta á dereita. Última porta dereita. Aquí non hai ningunha porta. Se cadra trabucouse. Imos probar na da esquerda. Quen lles deu permiso para entraren no meu despacho? O mostrador número 1. Consulten o plano no 6º piso e pechen a porta. ¡Que insolencia! Continuemos, señorita. ¡Ay, qué dor de riles! Arriba. Non, este é o cuarto, estás lendo ao revés. Vamos. Este é o plano. Eu non entendo nada. É fácil, o mostrador 1 está na planta baixa entrando polo corredor da dereita.
Queríamolo impreso A38. Informaronos mal. Vayan ao mostrador número 2. E o que está ao lado? Non, dese 8. O 2 non sei onde o puxeron. Pregúntelle ao porteiro. O mostrador número 2! Volvolle dicir que o porto está na beira do mar. Pero eu non quero ir ao porto! Calma, señores, calma. A ver que pasa aquí. Vexamos que queren estes señores. Non o sei, señor prefecto. Dinme unhas cousas incomprensibles. Estamos buscando o mostrador 2. O mostrador 2, a ver, onde o puxeron? Cando eu era novo lembro que estaba no terceiro piso, corredor B, porta 6, señor prefecto. Xa están informados, señores. Non hai motivo para perder a calma. Parece que colle un xeito, non? Non sei, eu non estaría tan seguro. Pois xa che digo, mercou un vestido vermello precioso deses que traen de contrabando. Pero vermello non lle vai. Xa coñeces, non lle importa o que digan, sempre pon o que a ela lle gusta. Señorita. Non é como a ti, linda, que sempre pon o que máis che favorece. Ademais, o seu home non está. Señorita. Non ve que estou ocupada? En que estaba? O seu home. Ah, sí, o pobre Claudio xa sabes que tiña un negocio de construcción e que lle ia moi ben. Señorita. Pero que impertinente é a xente, que quere? O impreso A38. Ten un impreso azul? O azul? Non. Sen él non lle podo dalo a 38. E onde podo conseguir o formulario azul? Non. Outra vez. Pois construí un viaducto e o primeiro tremor, crack, caeu. Claro que caeu. E agora aquilo parece unha ruína. Voy tomar un café, pero voy ao mostrador 35. Pregúntelle ao porteiro. O porto segue na beira do mar. Con isto poderá obter o formulario rosa. O formulario rosa? Imprescindible para obter o impreso A38, mostrador 8, segundo piso, escaleira 12, corredor Z. Para o formulario amarelo, mostrador 7, quinto piso, escaleira F, corredor B. Para o verde, mostrador 14, primeiro piso, escaleira K, corredor T. Para o marrón, mostrador 3, segundo piso, escaleira E, primeiro piso, escaleira K, Estou hasta as trenzas desta zarapallada. Non podo máis, ven aquí. Ven aquí. Go, Bélix. Calma, por favor, calma. Creo que deste estamos perdidos, Astérix. A poción máxica non serve aquí. Acabaremos toleando e seremos escravos do César. Iso non, nunca. É certo que a poción máxica de nada nos serve aquí. Pero xa sei o que imos facer, pelexaremos coas mesmas armas que eles, agora verás. Señorita, dígame, é aquí onde dan o impreso A39? A38, pero agora non o temos, temos que Non, señorita, falo do impreso A39 como ven estipulado na nova circular B65. A nova circular B65? Un momento, oiches falar da nova circular B65? A circular B65? Respecto do impreso B39? Non, terémonos que informar no despacho do xefe de información do arquivo se está aberto. Creo que está no quinto piso, escaleira Z, corredor B. Non, eu penso que agora está no segundo piso, escaleira H, corredor Z. Pois imos. A circular B65 respecto do impreso A39 non a entregou o servicio de mensaxes e novas circulares. Imos a planta baixa, escaleira 2, corredor. Como? Unha nova circular e eu sen sabelo? Imos onde o coordenador xeral. E onde está? Preguntaremos yo porteiro. Sígase. A circular B65 respecto do impreso A39. Circular B65.